deixamos en boas mans para seguir viaxando coa diáspora galega polo mundo con o noso compañeiro Diego San de Veiga. Diego é coordinador da liña de investigación e economía do IGADI, é profesor de Economía Aplicada na Universidade de Santiago de Compostela e doutor en Economía e Empresa. Recentemente recibiu o Premio Colmeiro de Investigación da Xunta de Galicia en 2024. Boa tarde, Diego. Hola, boa tarde, Daniel, boa tarde a todas e a todos os convidados a este maratón de galeguidades que temos en marcha hoxe, nesta data tan sinalada, este día previo á festividade de Galicia, e que pois tantas emocións e tanto coñecemento pois nos está permitindo compartir a través de todas as experiencias. Sabedes que, pois, continuando, non, con esta senda que temos marcada para o día de hoxe, debemos finalizar o noso percorrido por Europa e viramos neste momento a nosa vista cara á Península Ibérica. Imos falar sobre Cataluña e para iso temos con nós a Antía Yáñez. Antía é enxeñeira de Camiños, Canles e Portos pola Universidade de Coruña e dedícase á escrita e a actividades de dinamización da lectura para todas as idades. Antía comezou co relato curto na escrita e en 2016 deu paso a un novo xénero, a novela. Algúnas das obras máis coñecidas de Antía son Senlleiras, que foi Premio Illanova, A Reconquista, primeiro premio Fina Casal de Rei de Literatura Infantil pola Igualdade, Be-Water, finalista do primeiro premio María Victoria Moreno de Literatura Xuvenil, e incluído tamén pois, na selección de literatura a nivel estatal. Plan Rescate, outra das súas obras, Premio Agustín Fernández Paz pola Igualdade, e tamén o de outras obras como Non penses nun elefante rosa. Estes dous últimos precisamente traducidos ao castelán e ao catalán. Antía regresou ao relato curto en 2024, gañando o 33 certame de narracións breves Manuel Murguía. Ademais, Antía forma parte do comité de redacción da revista Luces e acadou o 19 premio Joan Carballeira de xornalismo e a segunda edición do premio Mulleres que Opinan. Temos, polo tanto, a sorte de contar hoxe con Antía como moderadora deste faladoiro. Adiante, Antía. Ben, pois, hola, que tal a todos e a todas? Non sei se me estivestes vendo, pero tive aí uns problemas técnicos coa cámara que creo que xa están solucionados. Pero se en algún momento vedes que desaparezco, pois é por iso. E nada, pois eu quería tamén agradecer á Deputación da Coruña e ao IGADI por este maratón de galeguidade que estamos a vivir hoxe. E nada, como vamos con un pouquiño de atraso, e teño a sorte de que me tocou Cataluña e ali pois os galegos e as galegas temos unha presenza enorme. A verdade é que eu quero falar o mínimo e deixar pois que as persoas que vades ser entrevistadas pois teñades o máximo tempo posible. Entón, pois quero pasar a presentarvos a todos e a todas así, pois brevemente. Se esquezo algo ou se teño algunha información actualizada, correxídeme, sentidevos libres de correxirme. Nada, vou comezar entón pola orde que me enviaron, non hai favoritismos. Temos con nós hoxe a Xulio Couchil, que naceu en Ourense, agora xa está xubilado. Hola, Xulio. Bueno, non sei se teño que deixar que saúdes, que digas hola ou se eu palante. Sigue.
Vale, entón Xulio naceu en Ourense, xa está xubilado, pero foi mestre de primaria e secundaria, así unhas pinceladas rápidas, é socio fundador da Asociación Saudade de Barcelona e na actualidade dirixe os programas de radio Galegos Novais e sempre en Galicia, que ambos se emiten nas radios municipais de San Bois e Cornellá. Logo temos a Suso Mon. Hola, Suso, andas por aí? Sí, hola, bo día. Hola. Ti naciche en Cervantes, en Lugo, pero teus pais estaban emigrados en Venezuela, co cal naciche ali case por accidente, pero volviche para Caracas. No verán de 1979 retornache a Galicia, rematache a primaria en Villafranca del Bierzo, pero despois xa marchache para Barcelona a facer o BUP e o COU. Ali en Cataluña licenciaste en informática, tamén cursache estudos de filosofía e, aínda que a túa carreira profesional, desenvolvíchela no eido da informática. Na actualidade, eres director do programa de radio Galiza Algo Máis e que se emite en sans3radio.cat e tamén eres presidente dos espacios radiofónicos galegos en Cataluña, se non me equivoco. Segues a selo, non? Eso é. Perfecto. Non te equivocas. Pois agora temos tamén a Xosé Carlos García González, que é presidente de Xuntanza de Cataluña e vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. Hola, Xosé Carlos. Non lo vemos conectado, Non dimos? Non está conectado, Vale, pois nada, pois entón, cando se conecte, a ver se me sae un aviso por aquí e xa o presento. Pasamos entón a Ana Prieto. Hola, Ana, que tal? Como estás? Hola, moitas grazas, moi ben. Pois ti naciche en Melide, na Terra do Medio, tiveche a sorte de cursar primeiro de bacharelato no Canadá e en 2020, o que, bueno, non sei se estades escoitando, tiven aquí un... No 2020 trasladaste a Barcelona para cursar o grao en Estudos Globais na Pompeu Fabra. Tamén realizaste unha estadía internacional no Brasil, e ali estudaches a cultura e a música popular brasileira, analizando as semellanzas coa galega, e desde hai 4 anos és integrante da Asamblea Cultural Galega de Barcelona, e ademais, esta entidade realiza o Primavera Son, que é un evento anual, formato festival, para poñer en valor o Día das Letras Galegas, aí en Cataluña. E xa para rematar as presentacións, porque senón todo isto vai ser presentación, temos a Pilar Ansede. Hola, Pilar, que tal? Hola, bons días, Antía. Vale. Pilar Ansede naceu en Ponferrada, pero é filla de lucense e ourensana. E eres licenciada en Pedagogía pola Universidade de Barcelona e traballache na banca e, sobre todo, estás enfocada profesionalmente ao marketing digital e, desde ben pequena, tes conexións co asociacionismo galego a través da música tradicional, porque formas parte do grupo de gaitas do Centro Galego de Barcelona e tamén do grupo de pandeiretas Gandarela. E desde o ano 2022 és a presidenta do Centro Galego de Barcelona, sendo a segunda muller nos seus 132 anos de existencia que preside a entidade. Entón, despois destas presentacións, comprobando que nos segue a faltar Xosé Carlos, sí, se se conecta presentarémolo, pero tendo en conta estas palabras de presentación que acabo de dicir, eu que vexo aquí... Creo que ahora, disculpa, Antía, creo que ahora xa o vexo eu conectado, a Xosé Carlos. Eu non o vexo. Ai, vale. Xosé Carlos, estás aí, non? Estou aquí. Se escoita ben? Escoitase ben? Sí, perfecto. Aquí non vi o teu nome. Que teño problemas co wifi hoxe, non sei, puxose en contra a tecnoloxía, pero
A ver se o podemos Vale. salvar. Pois Rapidiño. entón paso a presentarte porque Xosé Carlos é o presidente da Xuntanza de Cataluña e vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos de Cataluña. É filólogo, escritor e comunicador, e actualmente dirixe a revista Parolar de Galicia e o programa de Radio Teletaxi Ecos da Terra. Sí, non? Sí, correcto. Eres produtora audiovisual e CEO de Corazóns Media Contents. Entón, hola a todos e a todas, que ahora xa estamos. E Graciñas, un saúdo. o que ia dicir era que tendo en conta pois as vosas presentacións, se me dixeran resume en 2 ou 3 palabras a todas estas persoas que temos hoxe con nós, sería basicamente asociacionismo, música, porque moitos de vós estades relacionados coa música, e tamén a radio, non? Sodes varios de vos os que tedes programas de radio ou participades ou dirixides programas de radio. Entón, atendendo a isto, quería facervos, pois, así, a primeira pregunta, que sería un pouco que nos resumades as actividades que realizan as entidades as que representadas neste faladoiro, non? Sí. Por ir por un orde, se queredes, douvos eu paso. En principio vou seguir a orde que teño na presentación, que sería, pois, Xulio, se podes comezar ti. Eu daríalle paso primeiro a nosa presidenta do Centro Galego, porque é a máis antiga, ademais a que máis experiencia pode ter con respecto a que o Centro Galego é o máis antigo de España, non? Vale, pois Pilar, cedenche a palabra. Claro. Sí, porque o Centro Galego de Barcelona, as primeiras documentacións que hai datan do 1892. Temos, pois, esos 32 anos de historia, que dá para moito. Actualmente, respondendo á pregunta, Antía, que cousas estamos a facer dentro da entidade? Temos diferentes liñas de actuacións. Por un lado está a música tradicional e as festas tradicionais, é dicir, ao final fomentamos e cuidamos a música tradicional, pero tamén as festas que son propias de Galicia, Entroido en agosto, e misturamos con celebracións catalanas, porque por eso estamos en Barcelona, intentando que esas tradicións moi catalanas teñan ese punto de fomentar a cultura galega, como son San Jordi. Nos facemos San Jordi, que é unha festa eminentemente catalana, pero o que facemos é traer escritoras e escritores galegos ata aquí para que fagan a presentación das súas obras. Despois tamén temos outra actuación que facemos sobre algo que para nós é moi importante, que é a difusión e a conservación da lingua galega. Nos temos cursos de galego, para nós é moi importante esta liña de actuación, porque non é o caso de Suso, non é o caso de Xulio, de Xosé Carlos medio, e de Ana posiblemente tampouco. Pero sí que é verdade que eu xa non nacín en Galicia, os meus pais sí, eu xa nacín en Ponferrada, porque a mamá iba a dar a luz en Ourense, pero non deu chegado. Pero quero decir que toda a miña vida está en Barcelona. Xa somos esa segunda xeración de persoas vencelladas emigrantes galegos. Hai unha terceira xeración, xa hai netos, xa hai besnetos, e ao final a lingua é unha parte moi importante da nosa cultura. É fundamental que fagamos difusión entre esas segundas, terceiras xeracións de persoas que están a vivir e que fixeron xa toda a súa vida en Barcelona, pero que teñen raíces galegas. Tamén é verdade que intentamos, facendo liñas como a que te decía, de esas tradicións que son eminentemente catalanas, dotarlles dun aire máis galego, fomentar e dar saída e promocionar a cultura que se está a facer dentro de Galicia. Como decía, San Jordi, traemos escritoras galegas. Facemos presentación de libros de escritores e escritoras galegos. Temos un compromiso con ese mundo editorial, este ano, con ese mundo editorial de novas figuras emerxentes dentro da literatura galega. Creemos que temos esa obriga de dar difusión. Vale, pois moitas grazas, Pilar.
Non sei se o resto de entrevistados e entrevistadas queren engadir algo máis, porque está claro que o Centro Galego de Barcelona é un referente, pero si algunha asociación máis da que formedes parte. Non sei, Suso, animaste ti? Ben, eu actualmente é certo que os espacios radiofónicos anteriormente estábamos 2 ou 3 programas federados, pero actualmente o único programa que resistiu sobreviviu foi o Algo Máis. E, bueno, como programa de radio, nos, digamos que consideramos un programa de radio feito en galego e en Cataluña, pero digamos que con ollada aberta e universal. Non nos interesa soamente os problemas da Galicia territorial, sino que nos interesa efectivamente os problemas de todo o mundo e en particular tamén os problemas da sociedade onde estamos asentados. Creo que en ese sentido a Pilar Ansede, a que non coñezo personalmente, pero, bueno, de alguna maneira temos algúns coñecidos comuns, esa liña de facer da protección da cultura galega na sociedade de acollida unha integración e unha boa, digamos, interacción entre a cultura de orixe e a cultura de acollida con vontade de proxección esa lingua e desa cultura é fundamental, efectivamente, para construir eso que chamaríamos a Galicia global, que sería algo que está en construcción, evidentemente, e da cal terían que formar parte non xa os que viñeron, os nosos pais, sino efectivamente as segundas e as terceiras xeracións. En ese sentido, digamos que a alfabetización en lingua e cultura galega é fundamental, e aí penso que hai unha eiva enorme, e que hai moitísimo que facer. E ben, o noso programa pretende ser, digamos, unha pequena e humilde pegada en esa condición anhelada de ser un programa galego feito desde Cataluña para o mundo, e con vocación efectivamente internacional de difusión da cultura galega no mundo. Vale, pois nada, moitas gracias. Xulio, ti queres engadir algo que Sí, dixo? quero engadir o seguinte. As asociacións galegas en Cataluña son moitas, son perto de 15 ou 16. E todas elas teñen casi todas coincidencia de actividades tales como sinalou Pilar. Algúnas delas con efectos especiales e extraordinarios, como, por exemplo, eu quero poñer o de... non sei, dame a impresión de que é importante destacar pois unha festa extraordinaria que se fai no barrio de Nou Barris de Barcelona, que é unha festa galega extraordinaria, e outra que se fai tamén, unha festa galega extraordinaria que se fai en Can Mercader, en Cornellá, que atrae a moitísimos galegos e non galegos, donde se mostra a cultura galega e a gastronomía tamén galega. E por outra parte, algunhas das asociacións teñen concertos, teñen certames de gran renome. Por exemplo, o noso, a Rosalía de Castro de Cornellá, pois ten un certame que se leva máis de 38 anos realizándose, que é un certame de poesía Rosalía de Castro. Outro certame que fan é a Asociación de Rubí, que é un certame de relato curto que xa leva casi 8 anos realizándose. El Centro Galego de Lleida, bueno, todos estes teñen casi todos as mesmas celebracións galegas, de festas galegas de moito renombre. Pero esas dúas quería resaltalas, esas dúas que acabo de decir, a de Nou Barris e a de Cornellá. Vale, pois moitas gracias, Xulio. Non sei se Ana, nos queres falar un pouco do Primavera Son ou do que fan Da biblioteca. Sí, mira, eu en primeiro lugar quería dicir que é unha honra ser entrevistada por Antía Yáñez. Eu teño que dicir que son tremenda fan túa, lectora, suscritora da revista Luces, entón é unha honra. Sí, dito isto, pois, bueno, eu formo parte da CGB, que tamén forma parte deste asociacionismo catalán, pero dun xeito un pouco distinto. É unha asamblea de base, non? Entón, pois, é unha entidade
que se entende como horizontal e autoxestionada. E, bueno, pois a verdade é que temos moitísima actividade, facemos un montón de cousas, temos sobre todo moita xente nova que se achega a nós, xente, pois, como é o meu caso, non? Que somos pois, nacidas, medradas en Galicia e que por cuestión de estudos ou de traballo nos achegamos ata Barcelona. Entón, bueno, pois neste sentido, desenvolvemos durante todo o ano tamén aulas de baile e pandeireta e canto tradicional. Tamén temos unha biblioteca, como mencionaba Xulio, que é a Biblioteca Sabela Labraña, que tamén ten un club de lectura moi activo, no cal nos reunimos pois, cada semana. Ademais, tamén realizamos contacontos en galego nas bibliotecas públicas de Barcelona e de outras cidades conlindantes. Bueno, aparte destes eventos que son así, digamos, bueno, eventos, cursos ou aulas que son fixos durante todo o ano, pois tamén acollemos todo tipo de eventos culturais relacionados pois, coa cultura e coa actualidade galegas. En este sentido intentamos estar bastante ao día. Entón, acollemos tanto coloquios como presentacións de libros, concertos e festas todas. Bueno, pois a que cabe destacar máis quizáis sexa o Primavera Son, que é unha festa que organizamos no barrio de Gracia, que é onde estamos. Entón, bueno, sempre coincide coas letras galegas, é un motivo tamén para celebralas. Bueno, é unha xornada na que pois, traemos grupos de alá, pois este ano estiveron Terbutalina, o ano anterior estiveran Ataques Campe, Monolios Dop. Bueno, intentamos traer un pouco esta variedade e tamén facemos outro tipo de actividades como o bingo musical, este ano tocou o Xaverín Club, por exemplo, bueno, este tipo de cousas. Perfecto, pois quédanos un pouco Xosé Carlos, que eu creo que Dios mío, que me trago, as asociacións ás que ti pertences creo que están máis enfocadas ao empresariado, que nos expliques un pouquiño. O que si vos vou pedir é, vos facer as preguntas super rápido e unhas respostas breves, porque xa sabedes que acumulamos un pouco de atraso, e aquí neste somos moitas persoas as participantes, o cal é genial, porque iso significa que Galicia está moi presente en Cataluña. Xosé Carlos, contanos. Mira, para quedar a últimas, al final vou meter que repetir en todo. Prácticamente os meus compañeros dixeron coñezo a todos ben, moi ben, de moitos anos atrás, en particular a Xulio e a Pilar, que compartimos teimas nas entidades. Bueno, un pouco todo. Mirade unha cousa, desde abril ata outubro non para de haber festas galegas en toda Cataluña. Empezan por las entidades de Barcelona, van para o Vallés, acaban por Hospitalet, Cornellá, Badalona, Santa Coloma, as 5 entidades de Barcelona, incluso a DNB, rematan no San Froilán de Novarris, como dicía Xulio, que organizamos con moito agarimo, é unha das festas máis importantes de Barcelona, con ese espírito de compartir o San Froilán de Lugo. Así que estamos metidos en festas e en verbenas, que é o noso, en Cataluña 5 meses o ano a pleno fulgor, e nos vemos e compartimos en todas elas. Eso abondando no que dicía Pilar, pois evidentemente acompaña no inverno a moitas actividades de tipo sociocultural, ¿no? Las entidades van aos campeonatos, os premios, os certames, as conferencias, as presentacións. Aí non vou abondar porque xa o dixeron prácticamente todos os compañeiros, pero sí que é importante dicir que temos unha estrutura tan organizada en 16 entidades culturais, socioculturais, tipo Centro Galego, a Asociación Cultural. Despois hai outras, tipo os Amigos de San Froilán, que organizan esa festa. Hai Xebre Xuntanza do Percebe, que fai unha festa gastronómica importante. Desapareceron outras, como Mareusa, que era unha festa dos marisqueiros, onde se daban os premios moi importantes. E a Asociación de Empresarios Galegos, que reúne a máis de 150 empresas moi importantes. Falamos de Filmax, como os hoteles Esperia, como Tusa, ¿no? Como Amancio López Seijas, que acaba de ser nomeado Premio Castelao da Xunta de Galicia. Pois a verdade é que non paramos. Tende en conta que no eido da gastronomía temos máis de 3.500 bares e restaurantes galegos en Barcelona e contorna. E cando digo contorna, digo no ámbito de actuación desta todas as entidades, incluído Lleida e Tarragona. Imaginade o que é para o futuro de Galicia e para a realidade actual de Galicia. Iso lévame a unha das preguntas que claro, temos eu así, quería tirar...
en común a todos os países e zonas entrevistadas, que é como se organiza a emigración galega en Cataluña. Creo que aquí xa quedou claro que somos Sí, de sí. xuntarnos todos e todas. E, de feito, todos compartimos todo, porque os socios da Asociación de Empresarios son socios nas entidades, os das entidades son socios, porque moitos son bares, restaurantes, taxistas, abogados, moitas profesións liberais que pertencen a todo ese colectivo. Así que nos atopamos todos en todos os sitios, estamos bastante ben organizados. Vexo agora Susomón, que hai moitos anos que non nos vemos e que non compartimos momentos de radio. Fomos capaces de fundar e organizar a ERGAC, os espacios radiofónicos galegos, hai nos anos 80, onde había 7 ou 8 programas, mesmo eu, pois que estiven 15, 20 anos no programa que ahora está Xulio, como locutor e como director de Sempre en Galicia, en Radio Cornellá, fundamos en La Llagosta, fundamos en Badalona, compartimos eses momentos e eses espacios. A verdade é que quizáis non temos tempo para estar en todo a todas, non? Pero sí que é certo que compartimos moitos lugares, moitos momentos, nas actividades que cando nos xuntamos, pois, perfecto. De feito, mira, Ana Prieto, que a coñecemos hai uns anos para preparar un gran proxecto no que nos xuntamos toda a colectividade galega, toda, desde os empresarios ata todas as entidades culturais galegas, os centros galegos, para facerlle unha homenaxe a emigración, a todos aqueles que chegaron nos anos 60 e 70, pois despois de 50 a 60 anos que moitos non pisaran o liceo, pois fixemos un acto de homenaxe a toda esa xente no Gran Teatro do Liceo, no que participou Ana nun momento que fixo chorar pois a todo o mundo, no que emocionaba a todo o mundo co seu chelo. A verdade é que fixemos máis de 300 rapaces e rapazas da colectividade galega unha homenaxe aos seus pais e avós, que se chamou Unha xeración dos mundos, que seguro tedes escoitado falar desde Galicia, porque incluso hai uns días que estivo o presidente da Xunta aquí, que recalcou ese magnífico traballo que fixeron as entidades por homenaxear a ese gran colectivo que foi a pegada inicial de todo o que somos hoxe, 50, 60 anos despois. Pois agora o que vos quería preguntar é, pois vendo que estamos aí tan presentes en Cataluña, é un pouco que impresión tedes ou que imaxe credes que hai de Galicia aí, en Cataluña? Vou empezar por Xulio, que me pareceu que foi o que menos falou. Pois a imaxe ten que dicila, quizás a que mellor pode dar unha idea é Xosé Carlos, porque o ser vicepresidente da Asociación de Empresarios Galegos seguro que terá máis impresión que a min. Eu, no ámbito no que me movo, teño entendido que temos un prestixio bastante importante e que nos respetan bastante ben e que o feito de ser galego pois é unha tarxeta de presentación bastante recomendable, porque somos traballadores e formais, desde o meu punto de vista. Non sei, todos os demais que opinen. Pois Xosé Carlos, rebote pa ti, que te nomeou. Collo o balón de Xulio co que compartín comparto, pois máis de 35 anos de galeguidade nas entidades, compartimos moitísimos proxectos. Sinxelo, coita, xente traballadora, xente que ven con ganas, emprendedores, non? Imagínate, chegan aquí e montan 3.000, 4.000 bares, moitos desapareceron, outros agora levan o nome galego, pero son chineses dentro, non? Quero dicir, fixemos unha estrutura social e cultural e gastronómica moi importante. Festa tras festa, pois estamos sempre en todos os concellos onde hai entidades que son 16, 17 concellos onde hai entidades galegas, somos un referente porque somos unha entidade loitadora e traballadora con moitos socios e de cara ao exterior. E despois temos o fenómeno de ter personalidades importantes. Dicía dos empresarios, como podía decir Manuel Mandianes, que foi catedrático do CSIC, do Consello Superior de Investigación Científica, de Antropoloxía, Basilio Losada, o catedrático de Filoloxía, que foi profesor de moitos de nós, deu prestixio desde a Universidade de Barcelona. O fotógrafo Manuel Outomuro, que traballa para Vogue, para esas firmas as máis importantes do mundo, ou a Julio Otero, xa sabedes vos, que vou dicir os homes de radio. O Sotelo Blanco, que desde Cataluña publicou máis de 1000 libros en galego desde a súa fundación e da súa editorial en Galicia. Entón, temos unha estrutura pois moi diversificada, moi diferente, pois algunha independiente, outra máis relacionada coa Xunta de Galicia a través das entidades, pero a verdade é que no día a día é un prestixio abismal. Pensa que en todos eses concellos haberá un rexedor, un concelleiro, unha concelleira galego. Houbo sempre varios diputados en todos os partidos políticos e algún deputado galego que tamén nos aporta ese valor. Entonces, mentre non nos metamos en líos e non
e non andemos aí na prensa rosa ou na prensa xudicial, pois a verdade é que temos, penso que un prestixio acadado, sobre todo a comunidade galega en Cataluña está moi ben respectada e sempre auspiciada e acompañada das grandes autoridades de Cataluña, eso sí. Ben, ti lichemamente, porque a última pregunta que tiña preparada era se hai algunha persoa galega que deixase pegada en Cataluña. Entón, xa considero que xa me Pois respondeste. agora Entón, eu tirei o balón e agora que o rebote o collan os claro, compañeros. non sei se Xulio quere engadir algunha Sí, persoa, aparte das que ti dixeche, que deixase pegada. esas persoas que hai que destacar, entre elas estaría pois o fillo de Casado Nieto, Xan Manuel, que faleceu que era un grande poeta e un grande abogado. E outra persoa tamén importantísima foi Manuel Rodríguez López, que foi o cronista dos galegos en Cataluña, e como non, Xosé Luís Foxo. Xosé Luís Foxo foi un grande impulsor da gaita en Cataluña. Tivo unha escola aquí onde estiveron todos os gaiteros que se precien aprendendo del, e deixou como legado pois Toxos e Xestas, que fundou el. Vale, pois grazas, Xulio. Ana, ti tamén faime un 2 por 1, non? Que crees que imaxe teñen aí en Cataluña de nosos galegos e as galegas e tamén algún persoeiro que consideras que hai que destacar? Anxo. Sin dúbida, aí vou. Bueno, antes da segunda pregunta vou pola primeira. A ver, eu creo que así nun sentido máis xeral e fora un pouco deste tecido empresarial que xa citaron os compañeiros, penso que en xeral sí que hai un sentimento de empatía moi grande por parte da comunidade catalana hacia a galega. Un pouco ese sentimento tamén de irmandade, non? De ser nacións irmáns, de compartir pois unha lingua propia, unha cultura propia, unhas tradicións propias. Entón, nese sentido, sí que creo que somos, pois en xeral, a comunidade galega que somos vistas dunha forma moi positiva, porque, de certo xeito, se identifican con nós e entenden que, pois eso, que somos nacións irmáns e moi parecidas en moitos aspectos. Indo xa para a segunda pregunta, pois eu sí que teño que resaltar a Anxo Baranga, que é unha persoa, bueno, da xeración de Xulio e de todas estas persoas, que tamén veu para aquí pois na inmigración de finais do século pasado. Bueno, Anxo Baranga é unha persona pois multifacética, artista multidisciplinar, superdotado seguramente, e bueno, un home increíble. El é o fundador da Biblioteca Isabel de Labraña. Perdón? Non sei se Tamén alguén... participa con vosotros na asociación. Sí, é tamén membro activo e fundador da Asamblea, da CGB, e tamén é fundador de Furafollas, que é unha agrupación teatral fundada, se non me equivoco, no 96, se non estou colando aquí, que é unha agrupación teatral que dende o 96 pois fai obras de teatro en galego e vainas representando por toda Cataluña, que penso que é algo que ten pois moito mérito, que o fan en galego e que dende o 96 teñan actividade ininterrompida e ademais sendo pois programados por todo tipo de entidades, por concellos, por bibliotecas e todo. Asociacións. Suso, tócache a ti. Bueno, a percepción máis ou menos coincido co que comenta Ana de que Galicia é percibida como unha nacionalidade histórica e, por tanto, efectivamente, que ten unha lingua e unha cultura propia, por tanto, que ten unha certa condición nacional e cultural propia, e iso penso que é un valor efectivamente engadido, e que, en xeral, esa percepción existe, si ben, claro, a par de eso tamén hai a percepción de que nos temos unha menor, digamos, autoidentificación ou conciencia nacional respecto aos cataláns, como é obvio, e eso, de alguna maneira, moitas veces xenera moito debate, moitas preguntas que son difíciles, ás veces, de explicar, porque, efectivamente, non se coñecen os contextos históricos en que a diversidade das dúas sociedades e os movimentos históricos, etc. E iso é certo, non?
Por exemplo, no tema lingüístico, pois Cataluña avanzou muitísimo, non? Coa inmersión conseguiu efectivamente defender a lingua, e non me podo imaginar o que faría Cataluña se tivese unha lingua como a nosa, que con unha variante prácticamente, sendo unha variante de máis de 250 millóns de falantes. Non me podo imaginar o que faría Cataluña, e que eu querería imaginarme o que faríamos nós se tivésemos máis conciencia de nós. E así algunha persoa, algún persoeiro que che veña á cabeza que haxa que salientar? Directamente, no ámbito do xornalismo, pois Julia Otero é un referente no xornalismo, e aparte que é unha persoa que efectivamente se autoidentifica, se identifica públicamente con Galiza, e que sobre todo destaca como valor de Galiza, pois a súa identidade cultural, non? A súa, digamos, o seu valor como nación cultura. Me parece moi importante, efectivamente, que ela teña proxectado eso na sociedade catalá. Vale. Pois nada, a última persoa en falar, antes de que me despida, Pilar, do Centro Galego de Barcelona, tócache ti. Antía, coincido con todos os compañeiros sobre esa empatía que hai, como decía Ana, entre cataláns e galegos. Ao final temos cousas moi similares, unha lingua propia, unha cultura propia, eso nos conecta moito. De feito, que atrae tamén de Galicia os cataláns, nós que temos un punto de información turística dentro do Centro Galego, de Galicia atrae gastronomía, atrae evidentemente o Camiño de Santiago, atrae a lingua. Hai un 45% dos nosos estudiantes de galego que son de orixen catalán, e tan só de orixen galego. A lingua tamén desperta ese interese. Sobre persoas referentes, coincido absolutamente con todas as persoas que se dixeron aquí. Quería engadir a Xosé Luis Vázquez Sotelo, que Manuel Casado Nieto conseguiu que no Centro Galego estivese a biblioteca máis importante de literatura galega fora de Galicia. Esa biblioteca quemou no ano 78. Xosé Luis Vázquez Sotelo atopou a financiación para volver a construir esa biblioteca, a biblioteca Otero Pedrallo, do que Xosé Luis Vázquez Sotelo era amigo cercano. E os outros persoeiros, permitídeme, esos referentes, permití abrir unha liña completamente diferente, e vadesme entender porque Jonathan Giraldez, entrenador que agora este ano marchou para Estados Unidos, pero foi entrenador do equipo feminino do Fútbol Club Barcelona, con 2 Champions, Geray Álvarez, e cociñeiro no restaurante Disfrutar, que este ano acadou o premio ao mellor restaurante do mundo. Talento galego que está en Cataluña. Ben, pois a mí xa só me queda darvos as grazas por, bueno, dicía antes Ana que é unha honra porque leo libros meus, para mí foi unha honra estar con vos aquí hoxe, que vos pois conectades a cultura catalana e a galega, pero eu, que vivo en Galicia, pois para mí foi un placer descubrir pois todas estas pequenas cousas de Cataluña que non sabía, porque xa sabemos que moitas veces, pois, cando Cataluña sae nos medios, non é para salientar, non? Cousas boas, porque xa sabemos que hoxe en día que a polarización existente moitas veces utilizamos, pois, todo tipo de excusas para lanzarnos cousas á cara, pero bueno, esta maratón o que quere é, non? Irmanarnos a todos e a todas. Así que moitas grazas por contar todas estas cousas aos espectadores. Foi un placer, que non teño nada máis que dicir, que foi un placer escoitarvos. Moitas grazas. Eu quería tamén dar as grazas ao IGADI, que outros xa o fixeron, por esta iniciativa que eu considero moi importante no que sería efectivamente construir esa Galiza global do século XXI, que é un xérmolo que se está compoñendo, pero que seguramente que terá un longo percorrido durante todo este século, que así sexa. Moitas grazas. Noraboa por esta iniciativa. Moitísimas gracias a ti, Antía. Tes unha voz fantástica e continúa. Xa sabes que eu son talismán.
Parabéns polo voso traballo. Eu simplemente engadir que é moi sinxelo ser galego en Cataluña, porque, a ver, temos todas as estruturas posibles, as económicas, as empresariais, as socioculturais, ou seja, hai todo tipo de portas abertas para ser galego aquí, e ao mesmo tempo temos hoxe en día coa tecnoloxía e cos viaxes vos baratos, co low cost, hoxe estamos en Galicia en hora e media, así que quero decir que eu admiro esa galeguidade que está a 13.000 kilómetros ou que está pasando por momentos complicados sociopolíticos, así, que digo que, bueno, parabéns a todo o que estades facendo, sobre todo a chegar a realidade dos que están máis lonxe, porque para nós, mira, unha de vos, polo menos, xa sei que está en Galicia gozando da terra, así que dicirvos eso, que foi un placer a tía polo teu traballo e o compromiso coa nosa terra desde aquí, desde a distancia. Tiñas. Ana e Pilar? Pois parabéns, Antía, por esta iniciativa. Coido que é importante e que esperamos que o ano que ven teñamos outra maratón de galeguidades, bueno, pois para poder xuntarnos todos e falar destas cousas, dos galegos espallados polo mundo. Aquí está en Galicia son eu, gracias. Das poucas cousas boas que trouxe a pandemia é a posibilidade de teletraballar dende calqueira sitio do mundo, entonces Galicia a mí parece o sitio perfecto para teletraballar. Parabéns pola iniciativa. Como compartimos moitas cousas con toda esta xente que temos aquí, seguro que nos volvemos a ver cediño en Barcelona. Bueno, pois nada, Ana. Ben, eu non vos roubo máis tempo. Repetir que foi unha honra e un placer, graciñas Antía, e sobre todo grazas tamén ao IGADI por organizar este proxecto tan xeitoso. Pois nada, grazas e vémonos noutra. Igual. Chao. Hasta logo. Moi ben, moitas gracias a Antía, moitas gracias a todas e a todos os colaboradores por participar neste interesante faladoiro tamén sobre Cataluña. Mais, como sabedes, debemos continuar con o noso percurso e o turno